De aquí non marchades ata que confesedes quen roubou o móvil de Paula. Dame igual que sexa venres, dame igual que teñades fame ou mesmo que teñades plans. Ou avisar as vosas familias de que quedades aquí. Ou que pensades? Que porque son nova ou sustituta podedes facer o que querades? Pois non! Ah, e traedes móviles. Veña, aquí! Así sabedes o que se sinte cando vos lo quitan. Dareillos aos vosos pais directamente. Falo coas familias e volvo axiña. Poñédevos a estudar, non quero ir nin chío. Vaya lío, como se pasa? Pero quen foi? Foi alguén de vos? Isto é moi grave. Fuches ti, sempre os estás metendo en leas. Que va, roubar un móvil xa é moita movida, é algo chungo. Sempre sodes vos os dous os que estades argallando as leas. Pechou con chave. Que? Como? A porta pechouna con chave. Sí, xa non queda ninguén no centro, por que ia pechar? Para que non fuxamos. Sei que a pensa que imos ir á biblioteca. Vaya peli te monta, se queres facemos un túnel. Non sei, é raro, sen máis. Meu Deus, a profe está tirada no corredor. Bravo, Óscar, pero mira que es peliculeira. A profe morta nos pechados, pero que será o seguinte, zombies. Estará morta. Ten os móviles, non podemos avisar. Aquí non ven ninguén ata o luns. Esta porta terá que abrir de algún xeito. Imos ver, algunha solución haberá. Profe, profe! As malas podemos saltar por aquí. Nin de broma podemos sair por aquí, imos romper a crisma. Pero, tía, tes aí o móvil, como non o dixeches antes? Chama alguén e contalle o que pasa. Pero a quen? Agarda, pensemos. Se a profe está morta, ninguén saberá que estamos castigados. Trae aquí, xa chamo eu. Pero, tía, ti desde cando tes un iPhone? Non será o de Paula? Aí tes a culpable.
Xa dicía eu, as mosquitas mortas son sempre as peores. Isto ten que ter unha explicación. Bueno, encontrei no tirado no chan e ia a devolvelo, xuro bolo. Sí, sí, claro. Ya non tes que collelo. Chicos, non tiñades que estar estudando? Ai, profe, estás ben? Estás viva. E logo, por que non ia estar? Sentade. Antes de seguir estudando, saudade a cámara. Grazas, Paula, por prestarnos o teu móvil. Agora xa sabemos que robas cousas na clase. Quen con maldade actúa para perxudicar aos demais, vítima das súas accións será.